Benvidas e benvidos ao debate. Hoxe, pois, imos mergullarnos nunha reflexión sobre a natureza da misión cristiá e farémolo a partir dun análise de varios textos bíblicos comentados por Marinoel Tabut. E a pregunta central que eu creo xorde destes textos é bastante clara. Cando Xesús chama aos seus discípulos sal da terra e luz do mundo, a que se refire exactamente? É un chamado, digamos, principalmente a acción social visible transformadora? Ou é máis ben unha chamada a encarnar un modo de ser contracultural? Un modo baseado na humildade e na debilidade? Pois eu, pola miña banda, vou defender que a misión se manifesta de forma primordial a través de actos tangibles de justiza e caridade, moi na liña do que exixe o profeta Isaías. Eu, en cambio, argumentarei que a esencia desa misión reside nunha disposición interior, unha disposición de pobreza e de humildade da cal a acción, é unha consecuencia, pero non é o punto de partida. A ver, a miña perspectiva arranca da forza case física dos profetas, especialmente de Isaías no capítulo 58. O contexto é claro. O pobo practica un xaxún que, dende o punto de vista ritual, é impecable, pero Deus rexéitao, e rexeitao frontalmente. Por qué? Pois porque un ritual baleiro está desconectado da vida real. O texto é dunha claridade meridiana sobre cal é o xaxún que eu quero. Non é absterse de comida, senón, e cito, desatar os xugos inxustos, romper as cadeas, deixar libres os oprimidos. E por se non queda claro, aínda concreta máis, comparte o teu pan co famento, acolle na casa aos pobres en fogar. Para min, esta é a clave de bóveda. Cando, séculos despois, o Evanxelio de Mateo di que os demais, vendo as vosas boas obras, glorificarán ao voso Pai, e as boas obras non son sentimentos piadosos, non son oracións privadas, son os actos de liberación e de xustiza que fan visible o amor de Deus no mundo. O comentario de Tabut subliña precisamente isto. A Igrexa non existe para sí mesma, senón para o mundo. E o seu servizo é a través de feitos. A luz non é unha idea, é o impacto medible da xustiza. Eu abordo dende unha perspectiva distinta, que non nega o que dice, pero sí que cambia radicalmente o punto de partida. A miña referencia fundamental é a primeira carta de Paulo aos Corintios. Paulo chega a unha comunidade que está fascinada pola retórica, pola sabedoría filosófica, polo prestixio, e o primeiro que fai é dinamitar todo iso. Di explicitamente que non se presentou coa elocuencia que quere convencer, nin coa sabedoría dos homes. E por qué? Pois porque quere que a fe dos corintios non se apoie na capacidade humana, sexa esta intelectual, organizativa ou moral. Quere que se apoie no poder de Deus. E este poder, paradoxalmente, maniféstase na debilidade. Unha misión centrada primordialmente na acción, nos resultados, nos programas de xustiza social, por moi nobres que sexan, corre o risco constante de converterse noutra forma de sabedoría humana, nun activismo que confía na súa propia forza, nos seus planes. O comentario de Zabu Debrut, de feito, vincula ser sal e luz directamente coas benaventuranzas, que non son un programa de acción, son a descrición dun estado interior. Ser pobre de espírito, manso. A metáfora do sal, para min, é perfecta. Actúa con discreción, disólvese, desaparece para realzar o sabor do alimento sen ser o protagonista. A misión, polo tanto, é primeiro ser desa maneira contracultural e só despois, como un fruito casi inevitable, facer. Entendo. A túa énfase na disposición interior. Pero volvendo á metáfora da luz en Isaías, a lóxica do texto pareceme irrefutable. A promesa de a túa luz abrollará como a aurora non é unha declaración sobre un estado de ánimo. É unha consecuencia directa e condicional dunha serie de accións específicas. O texto di, se compartes o teu pan, se acolles os pobres, entón a túa luz erguerase na escuridade. A relación causa-efecto é explícita. A luz non é algo que uno é de forma abstracta, sino algo que xorde como resultado de practicar a xustiza. Como podemos ser luz se non é a través de obras concretas que iluminen as zonas escuras da nosa sociedade? De acordo, a conexión existe, non o nego, pero eu pregúntome se a estamos a ler na dirección correcta. É dicir, a luz é unha especie de recompensa pola acción ou é algo que xa está aí e que simplemente brilla a través da nosa fragilidade cando actuamos dende o lugar correcto?
porque a fonte desa luz é o que realmente está en xogo. O comentario sobre o Salmo 111 é, para min, revelador neste punto. Fai unha distinción moi sutil pero fundamental. Di que Deus é xustiza e ternura, mentras que o home é home de xustiza de ternura. A preposición. Que o home non posúe esas calidades en por sí, recíbeas, reflícteas. A luz non é nosa, é a de Deus brillando a través de nós. Se nos centramos demasiado no acto en sí, na nosa capacidade para facer xustiza, corremos o risco de poñer o foco no reflector, na nosa propia acción e non na fonte da luz. A nosa misión principal sería entón ser transparentes a esa luz, non fabricar a nosa propia. Iso que di sobre a transparencia é interesante, sí, pero lévame a pensar noutra cousa. Unha videira, para ser transparente, ten que estar limpa. E as accións que describe Isaías son precisamente esa limpeza. Como pode a luz de Deus brillar a través dunha comunidade que tolera a injustiza, que permite que haxa xugos e cadeas entre eles? A práctica da xustiza non é fabricar a luz, de acordo, pero é a condición indispensable para que a fonte se manifeste. Sen esas obras, o cristal permanece opaco. O quizáis a limpeza non consista tanto en facer cousas novas como en deixar de facer outras, deixar de confiar na propia forza, deixar de construir estructuras de poder. É un acto de baleirado, de quenose, máis que de construcción. E iso lévanos directamente á debilidade da que fala Paulo. Exacto, falemos desa debilidade. Como interpretas ti? Porque eu non a vexo en absoluto como pasividade ou inacción. Para min, é un rexeitamento consciente e activo dos métodos de poder do mundo. O mundo confía na retórica, na forza, no estatus. Paulo rexeita todo iso para adoptar o método de Cristo, o servicio humilde. Pero o servicio é intrínsecamente activo, non hai servicio sen acción. Servir aos pobres, como describe Isaías, é a máxima expresión desa debilidade, que paradoxalmente se converte no poder máis transformador. É unha debilidade que actúa, que libera. Non é unha debilidade que se queda quieta a meditar. Aí é onde discrepo. Creo que esa lectura reduce a debilidade a unha simple táctica, unha estrategia alternativa. E non é só un cambio de ferramentas, é un cambio radical de axente. Paulo afirma que se presentou con medo e tremendo. Por qué? Era unha pose retórica. Eu creo que non. Era o recoñecemento xenuíno de que el, coa súa sabedoría humana, era o maior obstáculo para a acción de Deus. A debilidade non é unha estrategia, é unha rendición, é a condición necesaria para que o poder de Deus poida actuar. Senón, o que facemos, por moi bo que pareza, é só filantropía con verniz relixioso. A nosa tarefa principal non é tanto facer, senón deixar facer ao Espírito. Pero esa rendición non pode ser unha coartada para a indiferenza, claro. Cando unha se enfronta á realidade brutal que describe Isaías, o famento, o senteto, a rendición non pode significar ficar de brazos cruzados. A fe que non se traduce en obras para liberar o oprimido é, como dirá a carta de Santiago, unha fe morta. A propia debilidade de Paulo deulle a forza para viaxar por todo o Mediterráneo, fundar comunidades, sufrir persecucións. Foi unha debilidade incrivelmente dinámica, non? Claro, non estou a defender a inacción, defendo a fonte da acción. A cuestión é de onde xorxe. A acción que nace da nosa indignación moral, dos nosos plans estratégicos, esa é a sabedoría humana que Paulo rexeita. A acción que nace dunha escoita profunda na nosa propia impotencia, no noso medo e tremor, esa é a que pode ser vehículo do espírito. A diferencia é sutil, pero é todo. E como conectas eso coas benaventuranzas? Porque o Evanxelo de Mateo, susto antes de chamalos sale luz, proclama as benaventuranzas. Para min, a conexión é directa. Son a manifesto e ser luz e poñelas en práctica. Benaventurados os que teñen fame e sede de xustiza. Esa sede non se sacia con contemplación, sáciase loitando activamente pola xustiza. Benaventurados os misericordiosos. A misericordia non é un sentimento, é un verbo. As benaventuranzas son o motor interior que impulsa a acción exterior. A miña interpretación, e creo que o comentario tamén apunta aí, é que non hai unha relación de causa-efecto, senón de identidade. Ser sal e luz é vivir as beneaventuranzas. A misión non é un programa de acción que se deriva duns principios. A misión é a simple e radical existencia contracultural dunha persoa que é mansa, pobre, pacificadora, nun mundo que valora o poder, a riqueza e o conflicto. O seu mesmo ser já é a luz.
Ya é o sal que revela que outro sabor de vida é posible. O comentario de Tabut di que é aceptar de vivir segundo valores de humildade, de dozura. É unha forma de vida, non unha lista de tarefas. O impacto prodúcese por esa alteridade radical, independientemente da escala visible das súas obras. Pero como pode separar o ser do facer dese xeito? Como pode alguén ser misericordiosa sen practicar a misericordia? O ser un traballador da paz sen traballar activamente pola paz? O ser e o facer están ligados, claro, pero o facer é o que fai que o ser sexa visible para o mundo, que é precisamente o obxectivo de ser luz do mundo, non? Xesús di que brille a vosa luz diante dos homes. Se a túa luz só existe no teu interior, para que serve? Non os separo, pero si establezo unha xerarquía. O facer brota do ser, non o revés. Unha maceira non se esforza por facer mazás, dá mazás porque é unha maceira. A nosa preocupación non debería ser producir obras, senón ser persoas transformadas polas benaventuranzas. As obras virán como un fruito natural, quizáis pequeno, discreto, como un grande sal, pero virán. O perigo da túa formulación é o voluntarismo, o de crer que a base é o noso esforzo por facer o ben, cando en realidade é a nosa apertura a que o ben nos faga a nós. E esa transformación interior xa é en sí mesma a luz máis potente. Ben, en resumo, e para concluir a miña posición, os textos, na miña opinión, exixen unha resposta cristián que se traduza en feitos observables de xustiza e de caridade. A fe ten unha dimensión necesariamente pública, e a través destas accións concretas, como as que describe Isaías, como a comunidade crente, se converte en luz e como os demais poden recoñecer a presencia de Deus. Unha fe sin estas obras, sen ese impacto tanxible no sufrimento, é un sal que perdeu o seu sabor, e sinxolamente non serve para nada. Pola miña banda, e para pechar, reitero que, aínda que as obras son unha consecuencia inevitable dunha fe viva, non son a raíz. A raíz da misión cristián é unha profunda transformación interior segundo o espírito das benaventuranzas e a debilidade radical de Paulo, unha disposición que permite que o poder de Deus e non a nosa propia forza actúe. O noso primeiro deber non é ser axentes de cambio autoimpostos, senón ser testimoños humildes, reflexos da luz doutro. Pois esta análise pon de manifesto unha tensión fundamental, eu creo, e permanente, sobre o xeito de entender a presenza no mundo. Se a énfase debe apoiarse no que facemos ou no que somos. Exacto. Unha tensión que, lonxe de buscar unha única resposta, convida a unha reflexión moito máis profunda. Unha reflexión que os materiais que examinamos hoxe, dende logo, nos permiten continuar.